Estás a escoitar un falangullo. Isto é un podcast en galego. Se queres descubrir máis, podgalego.agora.gal. Ei, señoras e señores, amantes do sacrilexio, crimes e masacres, vistes o máis cruel, o nazismo en prime time. Bem-vindos, bem-vindas. Isto é o Mal de Olho. Boa tarde, maldeollers, benvidos e benvidas ao vosso podcast galego e en galego de terror favorito. Eu son Pineda, estou como sempre con Churi e con Miguel. Hola, boas, que tal? Ei, que pasa? Bueno, xa comezamos, non? Comezamos a tarde. Bon, este é o episodio 5 da terceira temporada de Maldeollo. Bueno, a ver, que... E nada, dedicado neste caso, bueno, traemos a falar máis en detalle, pero dedicado a filmes que están dentro de outros filmes ou de outras obras audiovisuais. Así, por resumir. Como sempre, como todos os programas, cando soa esta melodía... A sección do Dilo. Chega a parte na que o Dilo nos comenta pues, un pouco a programación nesta temporada con un pouco de retraso, pero bueno, sempre benvido. E o Dilo di o seguinte: boas, maldeollers, hoxe na sección de o Dilo, fora de data, imos molar máis que a perruca de Jamie Lee Curtis. En primeiro lugar, compre parabenizar o trío Maldeoller por non superar as 2 horas no programa de Halloween sanguinario. Se seguides así, e a miña vida mo permite, ao mellor volvo facer a sección en data. En cuanto ao filme de Halloween 2, eu concordo co vosso parecer. Seguramente sexa unha das mellores secuencias de Halloween. É unha continuación moi directa que permite continuar a historia xusto onde remata, e que, como di Miguel, é perfecta para unha sesión dobre. Nalgúnha outra sección do Dilo comentei que eu, ben por idade ou ben porque non vía tanto terror daquelas, non seguín as míticas sagas de terror e slasher. Por este motivo, fai relativamente pouco propúxeme ver todos os filmes das máis importantes. A verdade é que é unha dura tarefa. A primeira vez é guai, mas cando comezas a ver as secuencias, en fin. Sen embargo, no caso de Halloween vese perfectamente. Acho que é un filme que envelleceu bastante ben. Por certo, na saga de Halloween vou na quinta, incluída A vinganza de Michael Myers. Faltame aínda moito por sachar. Ben, como esta semana foi algo máis curto, deixo-vos cunha entrada do dicionario MDO. Dicionario MDO 5. El Billy. Sustantivo masculino, neno. Nome propio, chorbo. Dícese desa entidade sobrenatural maligna procedente de Labañó, a cual adoita infiltrarse nos corpos dos maldeollers de bon corazón e os obriga a tracer o programa filmes infames como Killer Clown from Outer Space. Que puretada. Película. Di a lenda que el Billy é a ánima en pena dun pobre rapaz que morreu por sobredose de chuches vendo Toxic Percebe. A troja estaba caducada. Este tipo de posesións poden identificarse por unha característica forma de falar, utilizando unha antiga lingua morta baptizada polo estudoso da parapsicoloxía o Dr. Elbel Galarga como Coruña. Entre outras características, o cinema soviético destacou por producir algunha que outra obra mestra tratando este tipo de posesións. Oístes.
Actualmente existen teorías da conspiración as cuales apontan a que o villismo é unha secta secreta que considera el Villi o próximo Mesías. Esta secta funciona como un macroclúster empresarial posuidor de organizacións audiovisuais como Netflix, Amazon Prime e Disney Plus. Até o próximo programa, Valdeollas. Graciñas, meu. Enorme Odilo. Que boa motivación isto de facer programas de menos de 2 horas para que participe. Eu xa tiña medo de este programa non vamos ter comentario do Odilo. Sí, isto é o inicio do fin. Que alegría. Bueno, pues volvemos a... É moi fan do villismo. Sí, claro. Pero eu sigo a decir que creo que o Odilo non lle molaba o Villi. El Villi. Que non lle molaba el Villi, neno? Eu creo que non. É que houve un programa que vos comentarades, sí, porque o Odilo gostara del Villi. Eu recordaba que non dixen nada no momento, pero recordaba que creo que o Odilo non gostou del Villi, xa comentara el no próximo. Sí. Bueno, que non gostades forades vos. Que... A ver, a mí non me apaixou tanto como a ti, claro. Pero sí que ten os seus méritos, por suposto. Sí. Ten aí o rebumbio fantasmal. Non dixemos que fora unha bosta nin nada similar. Non hai criterio aquí. Pois, nada, bueno, o que está claro que está encantado con Killer Clowns. Sí, quedoulle o pozo. Non, pero creo que fala con moitas esdrúxulas para imitar a un coruño. Un coruño... Non ten tanto vocabulario como... Bueno, pues nada, tivemos algún comentario a respecto de His House, ¿vale? De xente louvou a nosa escolla, bueno, neste caso a escolla de Churi. Iria, por exemplo, comentou que gustou moitísimo, outra conta tamén en Twitter tamén nos dixo algo parecido. Así que, bueno, mira, pues, ao final tocamos aí un filme popular. Sí, o que comentábamos no propio programa, que claro, que o ter ese contido social sí que faise duro, creo que marca máis que se fose unha cinta puramente de fantasmas. Sí, bueno, se sabedes, teño ese pequeno problema cos filmes con mensaxe, non? Cando a mensaxe é moi evidente. De todos modos aquí, como non hai... Tampouco ese rollo aleccionador. Sí, claro. Pues aquí, no, bueno, como dicías de Candyman. Sí, no, sí. Pero bueno, intentaré seguir traendo calidade do programa, xente. Eu todo o contrario. Ti eso seguinte, además. Sí, por eso. Medo. Estou elucubrando. Bueno, pues comentábamos no inicio que ainda non sabemos, o sea, estamos xa no primeiro bloco e non tiñamos nin título de tal, de que como titulas isto. Non, que va. Claro, que comentáramos que sempre nos saen títulos demasiado descriptivos, pero que ás veces, bueno, que son os que poden resultar para saber, para que a xente sepa antes de escoitar o programa do que estamos a falar. Sí, que suspense, eh? Bueno, todo isto era... Filmes que non existen en filmes que sí. Que todo soa tan ben todo. Vai ficar así, entón. Pois de eso se trátase de filmes de terror que aparecen pues, en obras audiovisuais que son ficticios e que, bueno, de algún modo pues, ofrecen un pouco unha panorámica de como se percebe o terror, ¿no? Desde a comedia ou desde... Sí, claro, moitas veces son clichés, quizáis, hai en plan moitos clichés xuntos das pelis de terror, bueno, eso que queren representar, por exemplo, dentro dunha serie ou dunha peli, uns personaxes están a ver unha peli dentro desta ficción, claro, sí, imos ver unha peli de terror. Claro, entón o que aparece nesa cinta de terror é como moitos clichés xuntos de cintas de terror e tal. Pois eso é o que imos analizar. Esas... É un bo título tamén. Toda esa frase que acaba de decir. Non sei se hai un límite aí en Divox. Bueno, pois encarando este demencial xogo de bonecas rusas, facemos a primeira pausa musical e entramos con filmes, como era? Que non existen dentro de filmes que sí. Sí, Vale.
You better ask my mama how to make a monster. I'm the creature from the black leather lagoon. And I'm a beautiful monster from outer space too. Learn how to shake my hips in the sanctum, sing and get me tips, and then I find them. I'm a creature from the black leather lagoon. Yeah, black leather, smash, black leather. I kill, black leather. I crash, black leather. I'm a creature from the black leather lagoon. Yeah, I'm a chicken fried firing son of a gun. Conceived by my devil daddy on a chicken run. Like a fireball flying down Thunder Road. Daddy made mama, but she should have said no. I'm a rawhide monster they named number one. Yeah, black leather. I smash, black leather. I kill, black leather. I crash, black leather. I'm a pretty dog from the black leather lagoon. I'm a genuine juvenile linguist from the moon. I'm like 100 billion hydrogen bombs. Mama wanted a goat, but I got moms. I'm a creature from the black leather lagoon. Black leather. A fresh, black leather. A cable pistol, black leather. A crash, black leather. I'm a creature from the black leather lagoon. Bon, estamos de volta, lembremos, episodio número 5 da terceira temporada. Como era o título, Ángela? Filmes de terror que non existen dentro de filmes que sí. Era eso, ¿no? Sí. Bueno, pues esto ten pinta que vai ser un programa anárquico e caótico, pero intentaremos darlle un pouco de forma entre todos. Unhas risas. Sí. 2007 estrease un filme que en realidad son dous. De feito, no Estado español estrearonse por separado, como se fosen filmes independentes, pero que facían parte de unha unidade. Porque querían facer unha sesión doble. Sí, querían, como antigamente. Querían imitar, digamos, os cinemas de exploración, ¿no? De Estados Unidos. Entón, estreouse en Estados Unidos Greenhouse e aquí no Estado español estreouse por unha parte Death Proof de Quentin Tarantino e por outra Planet Terror de Robert Rodríguez, ¿no? Por que é relevante isto para o tema que nos ocupa hoxe? Porque entre ambas había falsos trailers de filmes ficticios que, bueno, que un par deles acabaron sendo reais, porque acabaron sendo rodados finalmente, como é o caso de Machete, de Robert Rodríguez. Con secuela incluso. Sí, sí. E Hobo with a Shotgun, de Jason Eisener, que acabou contando con co actor de Blade Runner, o Roger Hauer. Sí, ese.
Pero bueno, o resto siguen sin ser levados tal, por tanto son ficticios de momento. E de feito, quizáis Machete debiu quedar nun falso trailer, pode ser. Sí, porque o trailer mola moitísimo máis que a peli, que a primeira, que a segunda. Por certo, hai un falso trailer da terceira parte, Machete Kills in Space, con machete láser, en fin, que nunca suceda, por favor. Non é necesario. Robert Rodríguez, non o fagas. Bueno, pues nada, por exemplo, destes, a primeira que destacaría en todo caso sería Thanksgiving, de Eli Roth, con Michael Biehn, Jay Fahey, Jordan Ladd, o propio Eli Roth, que, bon, o que sabemos deste filme, polo tráiler que aparece en Greenhouse, un slasher clásico con gran de filme dos anos 70, ambientado pues, no Día de Acción de Grazas, ¿no? dos Estados Unidos, onde hai como unha especie de peregrino enmascarado que bueno, pues asesina, no mínimo asesina unha vella, 4 adolescentes, unha mascota nun desfile, secuestra unha familia e viola un paván, un Perú. ¿Sabes? Sí, o último corte aparece como que está a poder con en vez de trinchalo, pues O recheo. Bueno, pues eu quero ver eso, eu quero ver ademais ten mortes bastante creativas, bueno, sexploitation a saco, o sea, hai nus e bueno, situacións adultas e nada, non sei, a min bueno, pareceume que se podía quedar curioso. O que me dá un pouco de medo é Eli Roth, porque a min Eli Roth eu non gosto nada. É un fascista. É un facha, sí. Sí, bueno, non sei, esta de Green Inferno. Ah, vale, sí. Sí, ten... Sí, eu non a vin, pero porque dicíades mal. E a de Hostel é xenofobia pura e dura. Ten un punto de vista moi claro hacia... Os europeos son todos uns delincuentes e... os europeos, sabes? Así en xeral. E nada, pues esta sería, por exemplo, unha, pero, bueno, hai máis. Hai unha locura que se chama Werewolf Woman of the SS, ¿vale? Falso tráiler rodado por Rob Zombie, onde aparece, sorpresa, Cheryl Moon, que aparece en todos os filmes de Rob Zombie, e aparece Udo Kier, Sybil Danning, e ten unha aparición do ex-defraudador da Facenda Pública Nicolas Cage, no papel de Fu Manchu. Hai que lavar a boca para falar de Nicolas Cage. Para falar do expropietario. Pois sí, aquí temos un filme Nazi Exploitation con, bueno, non sei como se di eso. Nazi Exploitation. No, Nazi Exploitation sí. O digo, a ver, os lobisomens, ¿no? Son os homes que se transforman en lobo. E as mulleres? Que serán? Lobismulleres. Licantro. Como ali o rollo de werewolf. Claro, sí. Bueno, pues o caso, que ten mulleres nazis que se transforman en lobo. E, bueno, probablemente inspirado en Ilsa, She-Wolf of the SS, e en 50 filmes, Salon Kitty, filmes de Nazi Exploitation e tal, que a mí la verdad que é un xénero que me causa bastante confusión. Sí, é moi extraño. Sí. Surfistas nazis... Os surfistas nazis xa é un pouco parodia, ¿no? Sí, pero... Estas son como mestran un tema de sadomasoquismo, de bondage e tal. Pero fora así do terror, que vos comentaba antes, está na última de Tarantino, a de Érase unha vez en Hollywood. Non a vi ainda. Que sai DiCaprio facendo de Rick Dalton, así un actor en horas baixas, non? E ten un peliculón que saen imaxes do filme no propio filme de Tarantino, non? Que os 14 puños de McCluskey. E bueno, sai con lanzachamas queimando uns nazis ali, non? Co lema ben moi apropiado polo a introducción que fixeches ti, Miguel,
que o único nazi bon é o nazi morto. Por suposto. Ao contrario do que opina La Sexta. Exacto. Sí, pues de eso non me lembraba, non tiña nada presente, e sí que aparecen varias, incluso carátulas e tal. Sí, sí, hai un par de cando postes tipo moi vai a buenos. Italia Sí, hai varios filmes do oeste tamén. Na peli francesa La Haine, Leen, ¿no? unha peli boísima. Tamén hai unha situación de que uns dos protagonistas está na piques de matar a un nazi e un compañeiro di, claro, noutra situación non eras capaz de matar a un policía porque os policías poden algúns ser vos, pero o cual tampouco é que este demostrado, ¿no? Pero, claro, pero este tipo é un nazi, non hai nazis vos. Que, por certo, que fai de nazi nese momento é Macio Kasovich, que é o director. Sí, sí. Bueno, pues seguindo, vamos liquidar Greenhouse xa rápido. Perdón. O expropietario do apelido Coppola. Vas ter que ler a biografía de algo así, porque non se acaban, as fórmulas de cortesía con Nicolas Cage. De Greenhouse, o que queda é Don't, que está dirixido por Edgar Wright, que é o realizador de, bueno, agora que se estrena esta semana de Las Nine Soho, con Las Empanadas. E nada, aquí temos bueno, pues aparecen Jason Isaac, Matthew McFadden, Nick Frost, Simon Pegg, e parece que como unha especie de historia entre Casa Encantada, Giallo, Hammer, gótico, en plan de xente que entra nunha casa e hai como unha especie de culto, fantasmas, bruxería. E o sea, pinta tamén moi ben, o sea, estará boa que ficas que fose alén, non me explico como, porque en realidad todos estes trailers son como tan incoherentes que non te imaginas unha historia pero ao final ou armar unha historia. Ao final é o de sempre, se o colle, non sei, un David Fincher seguro que fai algo guapísimo e tal, e que a historia quizáis queda relegada a un segundo plano en contraposición á estructura e a arquitectura da propia película, da propia escenografía de todo. Ou se o colla alguén en plan Michael Bay que vai a ir a destrozar. Claro. Eso, claro, moitas veces a historia é o de menos. Falábamos no programa anterior de, bueno, se Sexta-feira 13, que o primeiro foi o cartel e logo xa pois foi o filme. Claro, que é sí, bueno, pues aquí xa no mínimo teñen un tráiler, xa teñen... Por eso, teñen unha historia de onde tirar. Sí. Vos comentaba antes outro falso tráiler, que era o de Clown, que é de John Watts e Christopher D. Ford, que o subiron a YouTube e a xente comezou a pensar que era outro tráiler de Greenhouse, non? De feito, sai no tráiler pues, do maestro do horror, Eli Roth e tal. Era ese o de Clown, que é un payaso asasino, non? E tal. E finalmente Eli Roth produciu o filme, e, bueno, polo que lín, non vin o filme, debeuse quedar tamén nun falso tráiler e tal. Sí, a mí sabe que non tiña moi boas críticas. Creo que anda no Netflix, non? Para ver. Eso ame o cartaz que ensinaches agora. Pero o deseño do payaso está sí, guai. Dá mal rollo. Eu penso que era un tipo que se disfraza de payaso para festas infantís e acaba sendo poseído por non sei, polo seu personaxe e acaba pues matando. Sí, pero claro, os cartaces ás veces non son o que corresponden como Zombination, por exemplo. Peliculón. Bueno, que máis tedes por aí, tipo... Non sei, filmes de terror que non existen. Eu quería comenzar... filmes que sí. Quería comezar cunha brincadeira ou así un pouco porque do máis mítico do mundo, que é o, bueno, tema de rasca e pica dentro da serie dos Simpson de animación. Non sei se coñecedes os Simpson. No, a mí non me coincidiu en algún episodio, pero non... Botaban antes na hora de comer, non?
Pois, a ver, esta serie ten que ver co terror porque é unha serie gore. É un tema moi gore de unha animación que cando están a velo Lisa e Bart partense a caixa. Sí. Pero unha versión gore de Tom e Jerry, ¿no? Claro, pero que é o tema moi salvaxe o tema. Sí, aparte os Simpsons sempre teñen o especial este de Halloween, non? Sí, tamén, claro. O que parodian tamén libros e filmes de terror e tal. Sí, hai un montón. Bueno, dicir, ten mil referencias cinematográficas e tal. De feito, bueno, outro dos filmes de ficción que aparecen nos Simpsons é The Bloodening, que ven sendo prácticamente unha parodia da Vila dos Malditos, de filme de terror que foi John Carpenter tivo un refrit tamén nos anos 90, pero bueno, que igual non era necesario, vamos. Bueno, a clásica peli dos nenos cos ollos azuis e tal. Nenos albinos que son concebidos en eso, en un día, ¿no? Que todo o mundo perde a consciencia. E nada, leen a mente, son chungos. En Futurama, bueno, non era terror, tamén había unha serie así que era Todos os meus circuitos. Todos os meus circuitos. Protagonizada por Calculón. Calculón, que boa. A Robopilingui. O Culebrón. Que era unha especie de como en Friends, ¿no? De os días da nosa vida. O doutor Drake Ramoray. Que mítico Drake Ramoray. Sí, pois, nesta de Bloodening de os Simpson, claro, estaba integrada dentro dun capítulo no que os rapaces, claro, a raíz de ver este capítulo, dixeron porque estes rapaces tiñan o poder de controlar as mentes, de descubrir os segredos dos adultos e tal. Entón, no capítulo logo, pois pillan unha especie de antena de radio cos trapos sucios da xente comezan a emitir en plan, se non facedes isto, imos a desvelar segredos e tal. Entón como que someten a Springfield a súa vontade porque van a desvelar todo o que sexa. Foi un pouco no contexto de... Sí. Aí, bueno, mencionaste Futurama. Antes, Futurama ten outro filme... Futurama é mellor que o Simpson. Pero sí. Bueno, son épocas diferentes, non? Sí, eu disfrutaba moitísimo Futurama, que tamén foi como máis concentrado todo, non? O Simpson ao final, que son... Sí. A partir da temporada 12, pois como que a cousa comeza a tambalarse un poquinho e levan 30, non? O sea, claro, bueno, non é comparable, pero sí, a mí sobre todo tamén por la temática, eso do futuro e tal, está moi ben buscado, ten unha crítica social dende o futuro a vista de 1000 anos antes, de como era a xente, como digamos que sintetizan moito a nosa forma actual de vivir e moitas veces ves o ridículo da nosa situación e de moitas das nosas cousas. Pues eso, ti tiras de filmes ou literatura de ciencia ficción e tes para parodiar aí o que queras, ¿no? Claro. Pois eso, en Futurama nun episodio Fry vai con a Cíclope, non me lembro, Lila, ¿no? Lila e con Bender e tal van ao cinema a ver It Came from Planet Earth. No cual podemos ver que hai unha parella de robots adolescentes que van en carro a unha montaña, ¿no? Para ver a lúa, o clásico picadeiro. Sí. E entón pues a radio di, cuidado porque hai un humano, ¿no? O sea, un humano en tal, e teño medo, ¿no? E o robot en plan, non pasa nada, esto tal, ¿no? Bueno, pues o humano aparece por detrás, ¿no? E di, comereivos e dixerireivos, ¿no? Con este o meu extraño sistema de órganos, ¿vale? En 3D, ¿no? Co cual Lila ten un problema para ver é verdade, que mítico. Que bo é Futurama. E bueno, ao final vemos o final deste filme,
que ves o humano cun espetado como un pau, ¿no? Parece mentira, todos os nosos sistemas de magnéticos e tal non poderon con el, e un simple pau. Pois nada, parodia moi directa o filme de monstruos e invasión alienígena dos anos 50. Sí, que está tamén dentro neste capítulo ian a un planeta que eran robots que eran asesinos de humanos, que non eso, eles tiñan que ir disfrazados de robots porque se sabían que eran humanos, pois tiñan que matalos, porque os robots tiñan ese, bueno, pois esas crenzas, esas cousas de, por exemplo, no cine e tal. Moi interesante tamén, porque Futurama mola moitísimo. Moito. De feito, teño a última temporada aínda por ver, non sei como remata isto. Me quedei nos filmes que fixeran. O último capítulo é de chorar, porque hai varios capítulos de Futurama que son de chorar. Sí. Bueno, moi Irmán de Fry, o do ladrido xurásico tamén, o Can de Fry. Sí, Seymour, que eu pasei no fatal. Para min foi do máis rompecorazonador que vin xamais. Sí. O pobre Seymour. Ai, pobriño. Bueno, vamos por unha... alguna máis por aí. Imos a risas. Bueno, falando xa de animación, tamén Padre de Familia ten un montón. Hai algo en concreto que a min sempre fíxome moitísima gracia, que Alien contra Predator. Alien contra Predator, pero visto dende un xulgado, sabes, como Kramer contra Kramer, ¿no? Pois Alien contra Predator, entón están no xulgado aí debatindo as cousas, ao final pois algún testigo morre por causa de Bueno, seguro que mellor que os filmes. Mellor que o filme que foi rodado de Alien contra Predator. Sí. Tamén Padre Familia, mellor que os Simpson tamén. Bueno, a min custa un pouco Padre de Familia polo tema de... Chega un ponto que son incluso demasiado gordos. Sí, humor máis directo, ¿no? É moi irregular. Nunca vin algún capítulo solto que nunca seguín a serie tal. Esa cando ian por la temporada 20.000, pois xa foi como xa me daba pereza. Sí, pero hai moitas cousas moi guapas en Padre Familia, pero si isto de Alien contra Predator. Bueno, tiña tamén Maniac Pope 2. que era, bueno, pues es un slasher no que o antagonista pues é o Papa. Tal cual. Che, bueno, como moitas ficcións ou non ficcións. Tamén en Padre Familia estaba de Tiburón 5, de Fire Island ou algo. Fire Island. Sí. Tamén que están dous rapaces aí pois bañándose, charlando e tal, e hai un tiburón como, non sei se sabedes a carátula de Tiburón, co tiburón mirando para arriba e tal. Que ten, por exemplo, Churi. Pois Churi na camisola, vamos. Pois claro, digamos que aquí eso non hai dous rapaces, entón está o tiburón neste plano como da carátula, comentando para si mesmo, que fame teño, hai un par de hai un par de nadadores que quizáis vou comer, pero non sei, porque están aí, está como o tiburón charlando un rato para si mesmo, en plan, sí, vou comer, os come, así non pasa nada, que rico, tal, que... bueno, eso de en Padre Familia como moi habitual, por exemplo, neste caso era que estaba Peter Griffin, sentado no sofá, vendo tele e tal, non, estou aquí a ver Tiburón 5. Aparece de Tiburón comentaras antes a de Regreso ao Futuro, ¿no? Que están aí, bueno, pois no futuro. Sí, claro, era un clásico sí, foi en a 2 quizáis, non? Na 2, sí. Regreso ao Futuro 2. Claro, está aí na plaza cos aeropatíns e tal, e aparece un cine
bueno, esa publicidade do cine que é algo así como interactivo, algo en 3D que pon Tiburón 23 porque obviamente xa sabían que parece que sempre é actual o debate das secuencias, en plan que sempre xa non hai historias novas, sempre están a facer as mesmas historias, renovando. Claro, nos 80 facían o mesmo, agora fan o mesmo, nos anos 30 facían o mesmo porque os monstros eran os mesmos sempre, é dicir, parece que sempre é algo actual, pero é algo de sempre, en realidade. Sempre hubo remakes e cousas así. Pois, claro, aquí... igual nunca hubo tanta cantidade como agora, non? Pode ser, claro, pero que non... Polo tema das productoras que non queren xogar. Vai dicir, isto funcionou, pois se volvas a repetir vai funcionar igual. Sí, bueno, xoga un pouco tamén coa saudade da xente, non? Se adoras a primeira, pois estás inclinado a ver a sí, claro, eles aquí neste caso sí que era, non sei que ano podería ser 2020 no filme, bueno, non sí. me lembro. Sí, 2020 ou 20 anos, podería ser. Estás falando de Regreso ao Futuro 2, sí. Claro, eles xa iban aí dicindo, claro, va a haber unha cantidade de secuencias desto que van chegar ás 23. Sí. Bueno, eso que decías tú, ao final co tema este do Sharksploitation. Sí, como se ti eran feitos. Sí, Sharknado, Sharktopus... Sí, se apilamos todas as versións baseadas en Jaws, en Tiburón, sí que hai 23 e máis, seguro. Sí. De Regreso ao Futuro, que me dá verdadeira lástima é que a 2021 non teño o meu aeropatín para currar. Aí sobrevoa no ar un outro especial de 2021 era isto, ¿no? Que bueno, que non se corresponde para nada o futuro que nos prometeron co que nos encontramos. Eu vin que non sei se era verdade ou non un prototipo que era como unha especie de dron de eso con as aspas como os drones, pero nun táboa de dunha superficie concreta de como se fose un monopatín, pero claro, eso non é estable nin en nada, non creo que puidese funcionar polo de agora, non sei. Pero sería divertido ter un aeropatín. Bueno, xa ves todos os problemas que causan os monopatinetes estes monopatines destes aéreos, sabes? Sí. Pois que máis temos por aí? Eu teño no filme de Monster Squad de Shane Black e Fred Decker, que é o mesmo de Night of the Creeps, que o protagonista, o rapaciño, está tolo por ir ver un filme ao cinema que Groundhog Day Part 12, que sería así como Día da Marmota parte 12, ¿no? Claro, non lle deixan ir porque ten que quedar cuidando do seu irmán pequeno. E finalmente o ve dende, bueno, pola súa ventana, sale ao seu tellado, está cos binoculares, non? Hai un autocine ali ao lonxe e tal, está vendo así un pouco de Jack Sparrow. E o pai lle di, non, pero outra vez eso, pero cantas veces o van matar, non? E tal, porque sempre sae da súa tumba para matar un pouco máis, non? O rollo, pois Jason, Michael Myers e tal. E claro, co tempo, non? Decidiron facer unha especie de sinopse para darlle un pouco máis de fondo á historia, e resulta que sería a historia dun sepulturero chamado Lars, así, un noruego, non? Porque os europeos están tolos. Que pois un día estaban uns adolescentes no cemiterio e os matou, non? El caeu unha fosa que estaba a facer, partiu o pescozo e quedou ali, entón todos os anos sae da súa tumba para matar máis adolescentes e tal.
E bueno, é curioso, non? Porque claro que non pensou vendo Halloween ou Viernes 13 pero este tío non o trituraron no anterior filme, non? Ou non o encadearon ao fondo do lago e tal, pero sempre volve, non? E bueno, nada, pues esa curiosidade. É verdade, agora que acabas de dicir o do autocine, que eu nunca fun aún, non sei se o fan por aquí, a veces escoito autocine e tal. Credes que é cómodo ver unha peli dentro do eu creo carro? Que xente non vai ver o filme autocine, non? Bueno, tamén, por suposto. Pero bueno, que como nestas pelis dos 80 que era como moi popular e tal, que bueno, imagino que nos Estados Unidos o asunto sería máis na posguerra e tal, que os adolescentes xa tiñan certo poder adquisitivo, podían ter un carro aos 16 anos, mas ainda estaban na casa dos pais, e entón, bueno, pues, o autocine ofrecía a oportunidade de ir con rapaces, ya está, en plan, fora do controlo adulto, non? Pero non sei até que punto eso podría funcionar aquí, máis como que... bueno, en verán quizá... Que fixeran un ou sí, é que non sei se en Madrid escoitar algo deso, sí, pero claro que quería eso, preguntarvos porque sí que, non sei, a mí pareceme o máis incómodo do mundo. Aparte como escoitas, non sei se tes auriculares ou tes visto que poñen unha especie de altofalante preto de cada... na ventanilla, non? Dentro, vale. Ou algo así. Pois non sei. É un pouco raro. Bueno, pois falando de slasher, temos 2 slashers na serie The Big Bang Theory. Temos 2 slasher, temos Serial Apist e Serial Apist 2, Monkey See, Monkey Kill. Que sabemos desto? Bueno, pues un filme, os 2 filmes están protagonizados por Penny, vale, que penso que durante toda a serie é o único salto que dá ao cinema. Sí, bueno, moitas veces fala de que se presenta castings e tal, pero que nunca consegue curro. Sí. Bueno, pues só temos dous trailers falsos. O primeiro é unha homenaxe en clara a Psycho, no cual Penny está tomando un baño e tal, e por trás da cortina vemos unha silueta extraña con un machado e tal, e cando corre a cortina pues aparece un macaco e ela grita dunha maneira un pouco absurda. E depois temos un trailer que é algo máis extenso, que é Serial Apist 2 Monkey See, Monkey Kill, no cual Penny é salvada polo seu mozo, que é un doctor interpretado por Will Wheaton, e é salvada porque mistura o seu DNA co DNA do macaco asesino. E entón ela sente unha tremenda inclinación a comer bananas e nada, este é máis ou menos o sí, asunto. a frase final do tráiler, non? Sexa como ela vai sair nua, non? Pa vender aí. E, bueno, así no contexto, sobre todo a rodaxe, no que aparece máis é Serial Apist 2, Monkey See, Monkey Kill, porque o propio realizador ni siquiera está a ollar para a grabación e para os planos e tal, o sea, como que se despreocupa bastante. Eso facían tamén no filme de Jay and Silent Bob Strikes Back, ¿no? Que están rodando como a continuación de O Indomable Will Hunting, ¿no? Indomable Will Hunting 2, temporada de caza, ¿no? Claro, están facendo outra vez a escena na que están no bareto e chega este tipo, non? Ali a facerse o listo, dicindo de carrerilla o que liu nun libro, non? E cando aparece o personaxe de Matt Damon e lle digo, ti non tes ideas propias e tal, repites como un loro que les nun libro e tal. E aquí recrean o mesmo, só que outro tipo vence intelectualmente a Will Hunting, non? Entón danse a volta en plan, que facemos? E sacan unha recortada, é temporada de caza, non? Hunting season, paran ali e o matan, non?
Claro, lembrábame isto porque antes de gravar, ¿no? Está Ben Affleck que se xira, Gus, ¿no? Por Gus Van Sant, que era o director do filme. Está bense, outro lle di, non me molestes que estou ocupado, ¿no? Está contando cartos ali. Igual. Lembremos director de Psycho, o Refrit. Super necesario. Sí, claro. Así, falando de macacos, joder, tamén me lembro en Friends que están a rodar a continuación de Estourido, que con Jean-Claude Van Damme é moi divertida, non? Un grande. Pois Joey, non? Que ten un papel de moribundo ali, e o están sacando nunha camilla e tal. O fai tan mal, non? Que pues, acción, estou morrendo, tal, no, corte, moi mal, tal. Están repetindo, ao final o sacan tapado de todo, e sai Van Damme, non? Pero hai que facer algo, non? Este home está a piques de morrer. Nada, finalmente o sacan tapado e di, este home está morto. Está morto, definitivamente. En Friends tamén estaba como o do petate, que cando está a gravar unha peli da guerra con Gary Oldman, que Gary Oldman preséntase totalmente borracho, claro, dallo con un consello de bo actor que ten que escupir moito, ten que cuspir. Entón, cando di, por exemplo, pásame el petate, que é, claro, moitísimo. Eu lembro os trucos de Joey, que era como cando nunha serie ou nunha peli me dan unha mala noticia, eu intento dividir un número moi complicado, non? Por exemplo, 3.427 entre 114, non? Entón, esa cara que pon de sí. ¿no? E así parece que estou moi afectado. Tamén está o momento este que fai de... No, en este filme fago de doble de Q de Al Pacino, ¿no? Bueno, e os outros en plan, bueno, e que, ¿no? Que me metín nesto por él. Sí, varias destas de Joey, porque claro, como era un actor, pois era divertido cando... Sí, teña a xente, non? Que lle conseguía os chollos, que era como, non sei, aínda peor que Paquita Salas. Sí, que tiña aí tiña unha especie de lapiceiro, pero en vez de lápices eran cigarros. Cousas aí moi raras. Bueno, e así tamén con macacos estaba na serie de IT Crowd, que se non a vistes, boísima, que hai un momento que está na oficina, non? Está ali Jen e lle di, pero por Dios, por que te des ese póster dese macaco na parede, non? E tal. E sai un póster do típico, bueno, que cando éramos pequenos había algún por aí, ¿no? Un macaco apoiado nunha portería, ¿no? Sí. Está rollente, pero que dices? Este mono é adorable, non? Que fará nunha portería? Tal, ¿no? Ela di, non, ese non, o outro. Nada, moven a cámara e xusto ao lado está aí un póster terrible, non? Un macaco con uns piños aí, uns ollos insectados en sangue, ¿no? De monkey, ¿no? Vaite comer vivo. Sí. Bueno, a min ocurreseme dunha serie que detesto, ¿vale? Que probablemente todo o mundo coñeza, que se chama Bones, ¿vale? Que, bueno, para que non vise Bones, pues nada, sigue a doutora Brennan, Temperance Brennan, que é unha antropóloga forense, progresista, científica e tal, que ten que facer o equipo con co axente especial Silly Booth, que é o que facía un fascista, probable votante de Trump. Sí, soltan algún comentario que outro de flipar. É o que facía de Ángel en Buffy, era o mozo de Buffy. Pois, bueno, claro, sabemos como acaba isto, ¿no? En amor. A cuestión é que... Pero cóstalles moito. Bueno, sí, de feito, agora que dis que apestan e tal, a metade da serie, ao final, introduce un personaxe cubano que cada vez que abre a boca pues, sube o prezo do pan, ¿no? Botando merda sobre Cuba constantemente, todo é así como moi... Todos son ironías, en plan... Que era o exmarido da diseñadora, da tipa esta, que diseñaba por 3D os corpos
Creo que era un ex marido que aparecía nun momento. No, este personaxe penso que non, Non era o mesmo. Sabe. Bueno, terrible. Terrible serie, vamos, moi lamentable. En cada caso, eles acaban, a partir da segunda temporada ou así, acaban estando baixo mando dunha doutora que se chama Camille Saroyan, que, bueno, pues fai o papel de xefa, de tipa dura, pouco tolerante, etc. Pero descubren que na súa xuventude participou nun filme Blaxploitation de terror, claramente inspirado en Blácula, Sí. chamado Invasion of the Mother Suckers, ¿no? Bueno, pues o único que vemos todos aí, mira, nosa xefa, ¿no? Que en realidad ten un pasado, ¿no? Sí que ten a bobina, as bobinas de cine antigas e un proxector. Están aí nun ambiente de tomando unhas cervexas aí rindo, vendo aquí a xefa. Pois Invasion of the Mother Suckers de feito ten bastante mellor pinta que Bones, a serie. O único que vemos, pois nada, a doutora Saroyan interpreta pois unha vampira funky que... Bueno, pero ata que amosa os dentes, eso ten pinta de que vai ser algo erótico, sí, festivo, no sé. Bueno, porque ten a musiquiña esta funky, ¿no? Chiqui cuan cuan. E nada, bueno, pues aparece ali, parece que van efectivamente que van foder, vamos. E non, a doutora Saroyan saca uns caninos impresionantes e intenta matar o seu parceiro. Pero parceiro espétalle unha estaca con unha cruz un montón de veces aí. Eu te amaba. E xa está, e iso é o que mostra no filme, sabes? Moitas salpicaduras de sangue aí. Sí, no, está moi ben feito. Está guai. Sí. Pois eso, o único que paga a pena de Bones, Invasion of the Mother Suckers, título tamén bastante divertido. Sí. E nada, que máis temos por aí? Sí, por exemplo, mítica de O Soprano. De Cleaver, claro, a ver, O Soprano é unha serie de mafiosos, entón os mafiosos sempre andan a buscar modos de branquear. Lavar o diñeiro, como xa vimos varias veces aquí. Sí, bueno, non está moi lonxe da realidade, a verdade. Claro, entón deciden facer unha productora. Sí, a matanza de... Sí. Era, non? Que tivo diñeiro mafioso. Sí. E incluso, non sei, fai de decir tamén, non? Alguén branquexou. Que dubidaba entre esas dúas. Era matanza de Texas. Os que... Este grupo mafioso que poñían aos seus esbirros nas taquillas e non se sabía o que realmente se recaudaba porque eles quedaban con a maioría, vamos. Pues sí. Bueno, pues estábamos con Cleaver. O Soprano, entón, eso, pois inviste nunha productora. Bueno, eso, vemos no capítulo que van todos, bueno, todo el elenco mafioso do Soprano, que, bueno, Soprano está no top de series, é unha serie increíble. Está buf. Cada temporada era mellor. Sí, por suposto. Non sei que te parece o final, o polémico final. Encantoume. Sí, moitísimo, e bueno, esa... Non me amargou o disfrute de ver a serie e tal, pero non esperaba a música e esa tensión, claro, de que esta filla que non é capaz de aparcar e tal, vai entrando, eran moitas emocións, eu estaba que estoupaba co ese capítulo final e gustoume que sacaron o filme agora que Tony Soprano de pequeno. Sí, que non, fillo de Gandolfini. Sí, non tiven o... Sí, non, eu tampouco, pero eso verei seguro. Pois nada, Cleaver, entón están na sala de cine e tal, están dos mafiosos con as súas mulleres e tal, e todo isto é un proxecto de Christopher Moltisanti, mafioso junior, ¿no? Que está baixo un pouco a protección de Tony, ¿no? Era sobriño, ¿no? Si, era sobriño de Tony. Entón, claro, bueno, aparece aí
unhas escenas e tal que aparece un tipo que é moi parecido ao noso amigo Alec Baldwin, porque é o irmán Daniel Baldwin. Sí, son un lote deles. Pobre Alec. Sí, no, Daniel, Stephen, non sei se haberá algo máis. O que pasou a fama, bueno, por moitos motivos que non imos desgranar, foi Alec Baldwin. Bueno, en cualquier caso, como se define Cleaver? Como unha mistura entre Saw e The Godfather 2. Claro, de que tamén ten ese componente como eso, música aí funky, de que vais a ver unha escena de sexo e tal, están as mulleres dos mafiosos mirándose aí, negando como esta merda tal. Bueno, eso, non sei. Tiene unha pintaza, Podría estar. No. O sea, o concepto é moi raro, porque misturar un filme de gángsters con un filme de slasher. Eso é o Padriño 2, pues, así a priori. Non ten moitas cousas en común, non? Uf. non podo imaginar. Bueno, así tamén tipo slasher que parece neste caso nun filme de Brian De Palma, está Coed Frenzy que ven sendo, bueno, non sei se vistes o filme Blowout. Blowout é un filme de Brian De Palma de inicios do ano 81, que protagonizado por John Travolta, que fai editor de son, edita son para filmes e tal, ¿no? E, bueno, eventualmente grabando sons de ambiente para incluir nos filmes, descubre un asesinato, un complot, ¿no? Hai un accidente de carro, pero como el grabou o accidente o son, descubre que hai un disparo, ¿no? Entón, a partir de aí, pues, o enredo sigue con que intentan eliminar a John Travolta, tal, non sei que. John Travolta se emparella, ademais, con a namorada de Robocop, a que sae en Carril. Sí, non me sabe o nome agora. Pues, e nada, e eso, son perseguidos e tal, ¿no? Está moi, bueno, a lembranza que eu teño do filme bastante positivo, ¿no? Porque tamén recordo que hai que lavarse a boca para falar de John Travolta. Eu falei ben, falei ben e ademais penso que está especialmente ben, ¿no? É que mola moito. Sempre. Bueno, sempre, non. A cuestión é que ele está editando un filme slasher, de feito. Está editando un filme o único que se ve, en realidade, como unha especie de recreación de Psycho, da cena do bañeiro, mas desde a perspectiva da asesina, do asesino, non se sabe quen é. E ya está, eso é o único que aparece de tal. E hai que dicir que aquí, bueno, está o clásico de que Brian De Palma é un flipado de Hitchcock. E bueno, pues este filme, por exemplo, esa parte unha clara homenaxe, e ten varias máis. Todo o filme, de algún modo, como unha especie de Rear Widow, pero... A verdade é que Brian De Palma me parece un crack. E ten este outro filme co gran Nicolas Cage, o de Snake Eyes, que me parece un peliculón. Hace moitísimos anos que non... O gañador do Oscar, Nicolas Cage. Sí. Seguro que o vendeu xa, non? A facenda pública, o ex calvo Nicolas Cage. Pois, que máis temos por aí? Pois, bueno, quizáis hai unha serie que eu vi en así, bueno, varios capítulos, son unha sitcom cómicas, sitcom, vamos, que chamase Community. Que é duns rapaces que, bueno, que van a unha universidade, pero unha universidade un pouco non é das boas, é como para xente que non foi capaz de acceder ás grandes, a Harvard ou a as míticas. Entón, bueno, chegan aí, forman un grupo porque están na mesma aula de estudo e tal, e bueno, é unha serie como moi curiosa porque é unha serie como que non ten como pinta de que sexa
para frikis, quizáis como Big Bang Theory, que xa eles son abertamente uns frikis, pero Community sí que ten moitísimo máis contido, ten moitísimas máis referencias a cultura pop, ten moitísimas máis referencias a todo. De feito, hai varios capítulos seguidos que cada un está baseado nun estilo de facer cine, nos 80, hai moitísimas cousas en Community. É moi divertida e, pode chegar a aburrir porque ao final están moitas veces a facer estas parodias, pero a ver, a peli está guai. É dicir, a serie está guai. Pero nesta serie hai vese, están a ver un filme chamado como Joello Alto Prejuízo Moral. Como? Joello Alto Prejuízo Moral, que é unha versión dos Gremlins de portugueses de Portugal. Claro, aparecen aí unhas escenas unha especie de gremlin, pero con un boneco fatal feito. Esa personaxe do dono de que empeza a comer a dicir as reglas, en plan, non pode comer e tal, vense cousas moi tolas, que está como o gremlin dentro dunha pota e en plan, donde da pota? Hai moitas cousas así, un pouco extensos, está no YouTube tamén, pode saber. De feito, na serie esta de Community había unha estatua de Luis Guzmán, que era así como a persona máis famosa que había estado nesa universidade, non? Que era o que facía de pachanga en Atrapado polo seu pasado, de Brian De Palma, por certo, tamén. Peliculón. Non sei se eso continuou, se cancelou. Se botaron algo a risa na serie. Si, tivo varias temporadas, non sei se 4 ou 5 e tal, sei que estaba o actor cómico yankee que non recordo agora, que era un dos míticos. A ver, espera, que vou... Vas procurar, non? Sí. Bueno, aquí, de todos modos, non mencionamos a saga máis extensa dentro da ficción, ou, mesmo a mí que sexa máis extensa, que é Stab. É verdade. Perdón. Era o Chevy Chase. O clásico Chevy Chase tamén era un dos alumnos que, que é o máis tolo e tal. Claro, sí que eso, continuando co que dixo o Churi, que el creo que marchou da serie porque o botaron, porque creo, ou polo que din, é o tan masqueroso na serie como na realidade. Entón creo que ninguén quería estar con ele, e o largaron, e logo como que decaeu un pouco a serie. Creo que acortaron, non fixeron máis dende o 2014. Pero está guai, pode saber. Community. Pues nada, eso, comentaba que non mencionáramos Stab, filme que non saibamos ten 7 entregas. Pois sí, ten un millón. Pero na saga de Scream só aparecen 3, aparecen Stab 6 e Stab 7. A primeira aparece na segunda de Scream, o sea, na secuencia de Scream, e basicamente Tori Spelling interpreta o papel que facía Drew Barrymore na primeira, porque o que estamos diante de, non? Non, era o que facía o papel de Drew Barrymore era Heather Graham. Aí está, sí, efectivamente. Que creo que esta que dixeches ti era a que fai de Sidney Prescott. Vale. Que é Neve Campbell. Vale, pues Heather Graham fai o papel que faría Drew Barrymore na primeira de Scream,
E basicamente, bueno, eu non teño moi fresco a saga de Scream porque en realidade non gosto. O sea, son o único que non gosta de Scream. Puto Ángel. Sí, a mí non me volve. Tampouco, mira, que ben. A min sí. A min moitísimo. Sabes que filme vamos ter a... Sí, non? Bueno, sai a quinta agora. Pois vai caer. Foi a quinta agora que dicían, non é a quinta, pero pode ser a primeira para os que non viron as 4 anteriores. E que cando vin a dúas me pareceu o final tan... Sí, a ver, mola absurdo que aí me quedo. Mola, a primeira e tal, é que cada secuencia de Scream, claro, era máis caricatura. Cada vez o asasino, o máscara fantasma, cada vez era máis torpe. Deixaba de ser crible, a verdade. Sí. Bueno, que nos podes explicar así un pouco de Stab? Pois mira, comeza a secuencia Scream 2, comeza con un grupo de xente, non, é unha parella que vai a ver unha peli ao cine, que esta peli baseada na vida de Sidney Prescott, que é a prota de Scream 1, é dicir, é como está... un slasher, é dicir, están poñendo Scream 1 pero sí, no cine, digamos que está a elevar a vida de Sidney Prescott a... Sí, entón eso vai... O personaxe decíamos antes de Mónica de Friends, sí, que era periodista, non? Non sei se tiña algo que ver con... Sí, porque creo que escribiu un libro ou algo así, no cual se baseou o filme de Stab, se non lembro mal, né? Sí. Sí, incluso ao programa anterior falábamos de que en Halloween 2 había aí unha reporteira que era como un pouco a figura tamén de Mónica en Scream. Courtney Cox Arquette. Que era, bueno, que o mozo co que logo casou era o seu mozo en Scream. Pois, entón eso, retomemos. Vai unha parella ao cine a ver Stab, que está sendo proxectado. Claro. Entón o rapaz desta parella vai ao baño. Entón vai ao baño, entra no baño, ponse aí, non sei se máquina de churros ou número 1 ou que sexa. Non sei de que está falando, Da igual. Máquina de churros. Da igual. Está sentado no baño. Vale. Está sentado no baño, entón... pero eso non era un número 2, entón. Claro, ou... Estás falando de Coco, ¿no? Sí, fue a cagar. Entón comeza a escoitar uns ruidos no baño do lado, entón el apoia o que a cabeza, a orella na parede para intentar escoitar mellor. Entón vemos como está o asesino mascarado e tal en outro lado, sabe perfectamente onde ten a cabeza apoiada o tipo e cando a ten apoiada, todo moi científico, por suposto, mételle aí unha puñalada á parede e entralle polo oído. Bloody hole. Claro, Bloody hole. Entralle por oído, mata. Entón, claro, a moza, como ve que tarda moitísimo, vai tamén ao baño. Non vai. Aparece ao lado coa máscara. Entón ela di, pero tardaches moito e tal. Entón que o asasino comeza a apuñalala e tal. O tema é que nese cine repartían, en plan Richard Castle, repartían máscaras e repartían puñais de plástico e tal. Estaba toda a xente por aí de pé, liando moitísimo. Entón esta rapaza que foi apuñalada, pois vai cara a pantalla aí con apuñalamento, ferida, intenta facer un pouco, chamar a atención para que a socorran. Todo mundo está carallado e todo o mundo pensa que tamén é unha performance. Pero de todos modos, esta primeira
Era fundamentalmente a historia de Drew Barrymore. Sí, non me parece ten moito aí. máis. Sí, logo, entre medias da peli sí que aparecen outros fragmentos do que sería as seguintes cousas de esto de Stab, que sí que sería con a actriz que diseches agora, que Sí, sensación de vivir, Sí. non? Sí, sí. Bueno, de todos modos, non se queda aquí, porque en Scream 4 temos Stab 6 e Stab 7. Eu vin Scream 4 no Festival de Sants e estaba tan bébedo e en realidade non estabas para ver os filmes que mal me lembro de... Non sabes que era Scream e que era Stab. Sí, era pan, pero isto, por que non? Porque están vendo un vídeo. Ah, vale. Eu creo que non cheguei a ver. Non chegaste a ver Scream 4? Ou se a vin o esquecín completamente, non son Sí, consciente. Digamos, sí que hai... Non sei por qué, pero vamos, que a saga continuou e pouco máis teño que Hai un decir. asasino mascarado que apuñala. Sí. E Sidney Prescott sigue sendo asediada. 3 secuencias máis tarde sigue sendo asediada por xente que se disfraza de Ghostface. E o que me lembro máis ou menos creo que Stab 7, que recrean como que eu non lembro na saga, recrean como que hai dúas rapazas amigas que van ver Stab, vale? O sea, ficción dentro da ficción dentro da ficción, vale? E que, bueno, e que eventualmente van ser masacradas por Ghostface. Pero de Stab 6 non me lembro nada. Non sei, vamos, non lembro de que trataba ni nada. Eu tampouco, pero podo dicirche que é basicamente o mesmo. Sí, non ten máis historia. Tedes algunha máis por aí? Sí, eu lembro na serie Scraps tamén, que era así como... Estaba ambientado nun hospital, un humor así moi absurdo, non? Que había un dos protas que quería rodar un filme, non? Que era Doctor Ácula, que sería un hospital no que todos os que forman parte da plantilla e tal, pois son vampiros, non? E bueno, nada, metían algún momento que se imaginaba o filme, non? O protagonista, non? Pois eso, basicamente vampiros nun hospital. E logo así fora xa rozando máis a comedia e tal, estaba no filme este Tropic Thunder de Ben Stiller, nunca soportei, Robert non... Downey Jr. e tal, pues comezaba tamén con falsos trailers, non? De filmes e tal. Eu había un par que me chamaron a atención. Un era Scorcher, a saga de Scorcher, que era protagonizada por Ben Stiller, que era unha especie de... Pois rollo, chega o apocalipsis, non? A Terra e tal, e chaman unha especie de serpiente Plinsky, non? Que este Ben Stiller e tal. E o trailer que poñen é a sexta, non? Que o que nos salvou unha vez e nos volveu a salvar, chega outra vez máis para salvarnos de novo, pasa que agora en vez de estar o mundo en chamas e tal, pois é unha especie de nova era glacial e tal. E nada, pois ves o tipo aí, non? Con 2 metralletas e un par de bebés aí, non? Todo moi épico, pero o que me facía rir de verdade era un que se chama Satan's Ailey, que vai de 2 curas que se enamoran, non? Así dentro da súa igrexa e tal. Era moi divertido, sobre todo porque está protagonizado por Robert Downey Jr., non? Facendo o da personaxe, non? Que logo sai en Tropic Thunder, que é Kirk Lazarus. E sae Tobey Maguire facendo de si mesmo, non? E dicía do gañador de 5 premios da Academia, Kirk Lazarus, non? E o gañador do premio MTV o mellor beso, Tobey Maguire. E bueno, nada, así un momento moi divertido, que un colle o rosario do outro, non? Así como unha metáfora de que agarro o que non é o rosario e tal, non? E está a sonar así canto gregoriano e tal, bueno, moi divertidas as cariñas que poñían. E logo para rematar, no que falamos outro día, o Home Invasion, Son a casa, que Kevin McAllister está a ver un par de filmons de mafiosos, que Angels with Filthy Souls, non? Estes non existían. No. Son así, anxos con almas inmundas, ¿no? Bueno, que ves aí o típico mafioso que pues asustiza, non? A un tipo que logo o protagonista usaba para asustar os mercar unha pizza e tal, non?
E na segunda, que está no hotel, está vendo Angels with Even Filthier Souls, que xa está co momentazo este de ponte de seoños, así que me queres e tal, ¿no? Te quiero, que o Tim Curry, que o botón. Eso non, te viron aquí flirteando con meu irmán e tal. E as caras, lo faz con todos, con menganito, con fulanito. Mesmo con Bob, o de mantenimiento. Non, eso está aí un Bob ali. No. Que mítico. E bueno, despois eso, bon Nadal e próspero. Sí, bueno, o resto de historia. momentazos. Mola moito. Eu, bueno, teño tamén unha última que dunha serie chamada Arrested Development, que é tamén unha sitcom dunha familia desestruturada que como teñen unha empresa inmobiliaria, pero que vailles fatal porque cada un está máis tolo que anterior. E o pai está na cárcere por chanchullos, por merdas e tal. Bueno, eso, é unha serie moi tola, moi divertida tamén eu deixei de vela porque é como demasiadísimo caótica, é como si que facía moitísima gracia, pero ver moitos capítulos seguidos, es como necesito un pouco de estructura, un pouco de que algo teña sentido aquí. Pero bueno, hai unha rapaza, Maeve, que é digamos, é a filla da irmá do protagonista, que casualmente un día aparece por Hollywood e comeza a botarlle unha bronca a alguén, a un tipo, e a toman por unha xefa. Ela é unha nena, unha adolescente, entón ela aproveitase dese papel entón de repente convírtese nunha productora de Hollywood, en plan que a xente faille caso, ela ten dá ordes de moitas cousas e tal. E unha destas cousas que fai é unha película de terror que, bueno, un tipo que dun pobo que está aterrorizado por un monstro que é como unha especie de vampiro e tal. Claro, ves esta proxección, ela está aí como dicindo non, isto non debe ser así, creo que temos que cambiar, o resto da xente, claro, isto é moi cómico porque ela pasa por aí. Claro, a xente facéndolle caso, como, sí, non, tens que cambiar porque di esta que... Claro, simplemente por gritarlle a xente tomou por unha xefa. Nin sequera ten ningún tipo pasaba por aí. Entón, chega, non, estou traballando. Que non podes facer isto, tal. Perdón. Pois sí, bueno, eu teño unha última que quizás sexa das menos coñecidas porque foi un filme que pasou sen moita trascendencia e tal. En 2017 hubo un filme que se chama Lake Nowhere, ¿no? Que era como unha especie de slasher clásico, tipo Friday the 13th e cosas así. Ademais grabado así con gran da época, como se fose tamén tiña este problema que tiñan o VHS, ¿no? De que se inclinaba, ¿no? A parte de arriba do fotograma, ¿no? Sí, bueno, que había que limpiar os cabezais do vídeo. Que mítico. O tracking. Sí, eso non tiña solución, eso non había que facer. A cuestión é que, bueno, pues imita toda esa estética, ¿no? E tal. O filme, sen máis, non ten, o que ten é que é moi breve, pues, dura unha hora, pues, e desa hora, no inicio, é como se esa fita estivese regrabada, ¿no? Como se antes estivese grabada outra cousa, ¿no? Entón aparecen como un par de anuncios comerciais de cervexa, ¿no? Que teóricamente a cervexa non existe, pero sí que existe. O sea, hai unha cervexa que se chama igual, En plan, entón, bueno, pues por coincidencias, ¿no? Fixeron un comercial unha cervexa existente. E tiña un par de trailers, de falsos trailers, un que se chama Harvest Man, que viña sendo algo así como a comida dos deuses, de Food of the Gods. O que pasa é que en vez de ser animais gigantes eran plantas, ¿no? As plantas atacaban os humanos e toda esta historia. Pero que o tráiler, que era bon que se rodase, era un segundo que se titulaba Cuando il fiume scorre rosso, ¿no?
que viña sendo un llalo, con todas as características do llalo, asesino mascarado, con luvas de coiro, tal, con un arma punzante, non sei, unha tela de barbear ou calquera historia, non? Que se carga varios, non? Tú ves aí no trailer xa que pim, pam, non? Cuando el fiume es correroso, non? E tal, e nada, e ao final acaban como unha especie de igrexa, donde hai como unha especie de culto, ¿no? Donde sacrifican como unha cabra ou non sei que historias, ¿no? E bueno, fascinante, o sea, premio para mí premio mellor falso filme de bueno, como en Malditos Bastardos, a peli que van ver no cine, que como un francotirador que mata moitísima xente aí dende campaña. Non sei se viches a peli de Tarantino, Malditos Bastardos. Non vi ninguna de Tarantino. No. Porque é o peor. Pero sí, en Malditos Bastardos está, aparte é un actor, un moi bo actor, non recordo agora o nome. Pois está aí, están todos a lavalo e tal, están todos prácticamente en éxtase vendo a peli de tantísimos comunistas que mata dende o campanario, e tamén como ese falso filme. Moi curioso. Bueno, pois non sei, xa levamos algo máis dunha horita. Eu creo que podíamos facer a pausa comercial e entrar no último bloque. Alguna falsa recomendación. Eso se ten feito. Un comercial falso. Sí. EA Sports. It's in the game. Pero sempre nos matan na mesma pantalla. Pero sempre nos... Queres saber que ocorre no mundo dos videoxogos? Pois cada semana tes unha cita con Sara, con Ana, con Juan e comigo. Somos a Gruta de Guizamaluque e prometemos que nunca imos fuxir a Andorra. Príncipes de Zoes e falan dunha flor que perfora caparazos. Bon, estamos de volta. Lembremos o episodio número 5 da terceira temporada, que dedicamos a filmes de terror que non existen dentro de filmes que sí. Bueno, unha vez tratado o tema, vamos ao último bloco de recomendacións, mes e prevencións. Entón, comezamos, como sempre, contigo, Miguel. Pois vou a comezar con... Bueno, unha serie nova, pero baseada nunha antiga de Chicho Ibáñez Serrador, que xa pasou por aquí un par de veces. Historias para no dormir, que fai pouco en Amazon Prime creo que sacaron 4 capítulos que están baseados en capítulos antigos que xa estaban feitos daquela serie mítica de Chicho. Cada un dos capítulos ten un director diferente, son historias diferentes. Os 4 directores son Rodrigo Cortés, que, fixo moi popular, aparte de polas súas películas de Varies, de Luces Rojas e tal, por agora estar en Todopoderosos, Aquí hai dragones. Concursante, para mí, o seu película. Tamén, claro. Paula Ortiz, Paco Plaza e Rodrigo Sorogoyen. Vale. Eso, cada un ten o seu capítulo, tampouco vou desgranar cada un dos capítulos, pero que en xeral a min quizáis moloume bastante o de Sorogoyen, que o de El Doble, que vai sobre unha especie de como unha especie de futuro no que a xente pode ter un robot que é unha réplica propia para facer cousas que non lles apetece facer. É dicir, en plan, teño que ir a tal reunión e tal, prefiro estar por aí. Teño que facer o podcast, pero quero ir a sesión vermú, ¿no? Pois envío aí o robot. Todos poñendo a cargar o robot o domingo. Claro, pois vai deso.
Claro, resalto este en concreto porque pareceume que o que está un pouco mellor, máis completo e tal, a pesar que ten cousas tamén que ao final é un pouco estrano, que non é explicable, digamos. Pero bueno, tamén, por exemplo, o de... Hai un que Freddy que basease nun boneco deste ventrílocuo e tal, que bueno, que aquí en este relato aparece Chicho, representado polo actor este que facía do Povedilla en Los Hombres de Paco. O sea, bueno, un tipo moi divertido. Sí que forza un pouco o acento e tal, que parece, claro, ás veces un pouco forzado, pero é que Chicho falaba tal cual, é dicir que fai guai. Si, está o do boneco, do doble, logo está el asfalto está Dani Rovira, que quedase enganchado, é moi angustiante, moi... Pasanlle cousas malas a sí, ao pobre. Igual o disfrutas, non? Sí, pobre, o fai moi ben, está moi guai. E logo la broma é como un plan de asasinato de alguén que sae regulero. Non vou dicir máis. É dicir, os 4 novos capítulos de Historias para non dormir para min é unha recomendación. Están bastante guai. Os 4 podense ver moi ben. Eu quedaríame co de Sorogoyen, que, bueno, non sei, está mellor rodada e tal, quizáis algún outro ten máis gracia, algún outro ten máis, bueno, máis interese quizáis, pero este está moi guai. En xeral é unha recomendación. Moi ben. Pois entón, Historias para non dormir, a versión de 2021, pois recomendación. Churi? Vale, pois eu vou falar de Poltergeist 2015. Pero venga, pero que es esto? O refrit do mítico filme. Non sabía nin que había un refrit. Eu tampouco, sí. Bueno, eu cando saiu non sabía que o estaban a facer, un día, pues, novo tráiler e tal, Poltergeist, foi como, hostia, pois a ver, que tal. Nada, vin o filme. Bueno, no reparto está dirixido por Gil Keenan, que é un tipo que debutou con filme de animación chamado Monster House, que lembro que estaba bastante ben. A animación era espectacular, igual para a época, non sei se a ves agora, igual podes ver os fíos, que non o sei, pero lembro que ese filme estaba realmente ben. Bueno, aquí no reparto están nomes como Sam Rockwell, que me parece un actorazo, ou Jared Harris, que tamén. E bueno, nada, pues volver a contar a historia desta familia que se muda a unha nova casa, que está sobre un cemiterio, como todos sabemos e tal. E pasan cousas. Pero non pasa nada que te faga que mereza a pena ver a versión nova. De feito, cando intenta emular o filme original, se queda en terra de ninguén. Os actores non sei se están tomando moi en serio o filme. Para mí cometen un erro brutal que amosarte esa outra dimensión na que iba a rapaza no primeiro filme, non? Aínda por riba de amosarcho, non é tampouco unha cousa que digas ti, oh, madre mía, que pasada, non? Entón, bueno, para min isto é unha prevención. Se queres ver Poltergeist, pues volver a ver original, que isto tampouco aporta nada novo. Sí, porque quizás sí que era como un pouco o misterio interesante, en plan, que pasou Carolan para aí dentro do armario e tal, pero que o mostren ten que ser moi guai para que supere a túa imaginación. Claro, na primeira dicía, non, hai un ser aí nesa dimensión que está cheo de odio, non? E que lle debe de pasar algo horripilante para que dende aí este facer isto. Igual se me faz un filme sobre esa personaxe, non sabemos que é Poltergeist, resulta que ao final, non sei, habería máis fórmulas para volver a facer isto. Non, isto non. Non pasa. É como sempre, habitualmente, quizáis tamén esa comparación entre, por exemplo, entre a literatura e o cinema, é que
é moito máis terrorífico quizáis o que ti imaginas, Isto porque suxire- non sempre é unha imaxe sintética, moitas veces é quizáis unha idea que tes. Entón é moi difícil que poda superar esa idea que tes ti con as imaxes Claro. Ti sempre te vas a poñer no peor. Claro. O que te asusta a ti de forma personal. Pues nada. Prevención. Prevención. Poltergeist 2015. Uf, Aí ao lado está. Futuro próximo. Pois, nada, para mí esta sección pode chamarse cousas que non vimos en Sitges, porque vou falar de 3 cousas que vin recentemente que nos pasaron fora do especial. Entón, vou falar do filme vencedor da sección Noves Visións, que é unha sección así que, bueno, no que se mostran, digamos, filmes un pouco extraños, un pouco diferentes, un pouco tal, ¿no? E trátase de El Apego, ¿no? Filme de Argentina, realizado por Valentín Javier Diment, que, bueno, estive mirando o que fixera anteriormente e ten cousas, parece que ten cousas interesantes a nivel tanto de documentario como de terror. Fixo terror de serie B e tal, que ten unha pinta así bastante simpática. Bueno, pues aquí temos fundamentalmente o peso dramático levando Jimena Anganuzzi e Lola Bertet, actrices argentinas que eu non coñecía, e fala de que nos anos 70 en Argentina unha rapaza vai a unha clínica de ginecoloxía porque quere abortar. Entón, bueno, pues... ¡Pecadora! Sí, claro. É ilegal en Argentina e toda esta historia. O sea que a cuestión é que, bueno, pues, imagínate, Argentina nos anos 70 tiñan, bueno, non sei se sería durante a ditadura militar ou sei, pero vamos, que non era... Non debía ser un sitio especialmente agradable. Bueno, fixeran o referéndum fai pouco e saiu que nanai todavía. Sí, pues nada, a cuestión é que esta muller pues chega ali e chega a casa onde ten a consulta a xinecóloga. Perdón, non sei, dixen referéndum, vamos, que estaba a debatirse no Parlamento, non foi un referéndum. Sí. Pois nada, a cuestión é que a xinecóloga dille, a ver, tú estás de máis de 4 meses, non? E no, non sei, yo hace un mes... Sí. Non, tú máis dun mes, Esto son 4 meses, sí, isto non se pode facer. O que sí, eu teño clientes con diñeiro que non poden ter fillos e que queren, que poderían adoptar, non? Entón, claro, eles tamén queren unha garantía, o sea, que o cativo saia ben, o sea, que... Claro. Entón, tú ficas comigo, damos en adopción o teu fillo a unha parella de ricos burgueses que non poden ter e eu pago-te tanto, mas tens que ficar aquí, non podes sair da casa, sabes? E tal. E entón, bueno, ela dille que ademais que, porque lle pregunta polo pai, non? E ela dille que é fruto dunha violación, non? E entón como que a xinecóloga pues, fica aí en plan como, bueno, empatiza un pouco máis, non? A xinecóloga é super antipática. E nada, pois digamos que todo isto desenvolvese nunha especie de enredo de suspense, intriga e tal, porque, bueno, esta muller grávida ten un pasado, non todo o que di é verdade, comeza a haber tamén unha especie de tensión sexual entre as dúas, entre a paciente máis a doutora, e, bueno, hai mortes, hai cousas polo medio. Non sei onde meter isto, ¿no? Mas, bueno, vou ser benévolo e vou dicir que é recomendación, pero está rozándome. A ver, é bastante original, no sentido de que grande parte do filme está rodado a preto e branco, excepto cando pasa algo que pasa a ser en cor. Bueno, non sei, unha decisión artística que pareceu rara. Eu creo que o final é un pouco anticlimático, es que todo leva como cara a un grande masacre que non se acaba producindo, pero está ben, é original, non sei.
Recomendación. El apego. A xente gostou porque, bueno, eso levou o premio de Novas Visións, que... pero, bueno, a min non son tan entusiasta. Agardabas algo máis aí. Sí, agardaba algo máis. Entón, el apego, recomendación. Anotado queda. Pois eu vou falar dunha serie que vin durante o verán, se chama The Fall, a caza. A caza é, bueno, a serie é cortiña, teñen, bueno, son tres temporadas, pero, bueno, son poucos capítulos. Digamos que en Irlanda do Norte, hai un asasino serial, bueno, un tipo que dá moi mal rollo. Chega aí unha inspectora para axudar a policía da zona a, bueno, a resolver estos crimes e tal, intentar capturar o asasino. Bueno, como moitas outras series, moi parecida, pero é que a inspectora que chega aquí a Irlanda do Norte é Scully a de un spin-off de... Claro, Gillian Anderson está increíble, está maravillosa nesta serie. Ten unha forza impresionante. Esta, aparte, é unha tipa que como ten claro todo, cómese a serie. Ten claro todo, todo sabe como facelo, ten claro que se quere estar con alguén está, non teñen ningún tipo de problema en dicir as cousas á cara, sempre, en todo momento. É como un personaxe arrebatador, un personaxe gigantesco, é increíble. E, por outra parte, está o malo. O malo que... Se va a ser spoiler que está... No, malo, xa se sabe dende... Sí, dende o inicio xa sabe, xa... Esta me recomendou Checha como algo de... Sí, xa expoñen... Tiña que ver si ou si. Xa expoñen dende o inicio que é o malo, o que fai, e logo ven esta inspectora. Por outra parte, o malo tamén gigantesco, tamén mola moitísimo. É o tipo de Jamie Dornan, que o Grey de 50 sombras de Grey, que dá un puto medo o colega, dá un puto medo, o fai moi guai. É dicir, é un plantexamento de serie moi básico, moi normal, pero a serie está moi guai feita e eles están xigantes. Son moi bons. Recomendación, por suposto. A caza de Fall. Sí, pues esta cara seguro, ademais. Joder, Gillian Anderson está a tope agora, porque estaba facendo tamén a de Sex Education, ten unha personaxe aí moi guai. E tamén estaba en The Crown facendo de Margaret Thatcher. En American Gods e tal, tamén, bueno. Sí, é que, bueno, está agora a tope, sí. Pues mola segurísimo. Mola moitísimo. De feito, mira, igual comezou hoxe, xa que... Bueno. De nada. Pues xa comentará Chuy se tan así. Vale, deixa ver que era o micro. Bueno, pues eu vou falar dun filme chamado The Bust of Night, filme de 2019. Está producido, escrito e dirixido por Andrew Patterson. Non me lembro canto foi o presuposto, bueno, o orzamento deste filme, mas penso que non foi algo moi caro, non? Isto de que vai? Bueno, pois é unha pequena vila nos anos 50, Cayugan, en Novo México. Isto vai dunha operadora de radio e de un locutor da radio local que dan cunha sinal extraña de procedencia, pois... me cunde muchísimo eso, me encanta. Probablemente non terrestre, non? Se dá casualidade que todo o pobo está no pabillón vendo o equipo de baloncesto, non? Porque é un partido importantísimo, entón digamos que está a vila pois prácticamente vacía e eles son as únicas testemunhas deste evento, non?
falarán con xente que chamará ao programa de radio, non? Con algo máis de información, bueno, non quero revelar moito máis. Xa vos digo, filme de baixísimo presuposto. Hai un plano secuencia que é unha absoluta locura, o sea, non me imagino como fixeron, porque evidentemente ten que ter algún tipo de truco, non? Pero é unha cousa impresionante, só por ver ese plano secuencia paga a pena ver o filme. Deses filmes que non abundan sobre temática, digamos, non terrestre, que molan, non? Para mí, pues, recomendación. Vale. Uf, me encanta. The Vast of Night. Vale, pois fica anotado. E vou eu sigo coa miña sección cousas que non vimos en Sitges, con un filme brasileiro que se chama Medusa, dirixido por Anita Rocha da Silveira, e interpretado por Bruna Lismeyer, Tiago Fragoso e Lara Termorux. Termolux. Ten un apelido así que debe ser francés ou así, Termorux ou así. Pois nada, a cuestión é de que vai isto. Isto vai de todo comeza con unha tipa que está sendo sediada por un grupo de mulleres enmascaradas, non? Esta rapaza é linchada por estas mulleres que acusan de ser unha pecadora e unha destruidora de familias e bla bla, non? O filme continúa con quen son estas misteriosas mascaradas. Pois son unhas fanáticas religiosas, non? Do tipo evangélico, do tipo deixa Jesús entrar no seu corazón, non? Que eso no Brasil como que debe abundar bastante. E nada, e son eso, pues, comunidade integrista na cual elas están educadas para seren devotas tal, acabar de amas de casa, bueno, o típico do fascismo. Claro, cada un no seu sitio, claro, ¿no? sí. Esto. Os homes son educados dunha maneira casi paramilitar, ¿no? O sea, son como soldados de Cristo, bueno, son uns locos, ¿no? E nada, a cuestión é que toda esa historia das máscaras brancas deste estilo vigilante, ¿no? Que adoptan e tal, ven porque conta unha lenda, ¿no? Urbana, que nese bairro, nese distrito onde están, pois unha tipa que era así como moi promiscua e tal, pois foi queimada viva por unha tipa que leva unha máscara branca, ¿no? E entón digamos que a protagonista e a amiga da protagonista queren descubrir onde está porque a actriz sobreviviu, o sea, esta actriz promiscua e tal sobreviviu. Entón queren encontrala para facer un vídeo de YouTube ou alguna merda destas, ¿no? E a cuestión é que a protagonista descubre que está como nunha especie de clínica para xente comatosa e tal, e entón decide entrar a traballar ali, ¿no? Ademais porque perdeu o seu traballo nunha clínica estética porque unha das vítimas delas pois lle marcou a cara, ¿no? E entón, bueno, pues, é todo a investigación dela a encontrar esta actriz queimada e non sei se contar máis porque bueno, porque tal, ¿no? Pero digamos que, bueno, esa saída un pouco do ambiente familiar, religioso, integrista, pues non lle ve mal, ¿no? E, bueno, isto é unha recomendación. Sí. Está, o sea, é moi original a nivel visual e estético, hai moito neón, moita lucecita, moita trailer bueno, o WhatsApp aí do grupo visualmente tiña moi boa pinta. Sí, moito no a nivel visual, moito no estilo de eso, de Nicolas Winding Refn ou así. Eu creo que ten tamén algún toque de Jess and Visage e tal, por o tema de muller desfigurada que está oculta, non sei que, non? Non sei, é como unha mistura de moitas cousas. Hai unha metáfora evidente da situación política do Brasil, o sea, non falan abertamente de Bolsonaro, tú dices, bueno, toda esta xente son un apoio electoral, ¿no? de tal. Hai unha mensaxe feminista bastante forte, bastante evidente ao meu gosto, creo que no final é moi propagandista, é moi a altura un pouco de Assassination Nation, por exemplo.
Pero venga. Mas o filme está ben, o filme non está mal. O filme, a verdade é que é bastante intrigante e ten partes de xenuína beleza, vamos, de tal. Así que, bueno, como rareza e como cousas que diferente, pues Medusa, recomendación. Moi ben. Pois a miña última vou falar dunha peli que fun a ver ao cine nesta semana. Como cando vou ao cine suelen ser cousas frikis, entón vou a hablar dunha cousa friki, que é a segunda parte de Venom. De Venom, recordemos un antagonista de Spider-Man, dos cómics de Marvel. Venom é este que como Spider-Man pero negro, ¿no? Sí, pero bueno, ten outras cousiñas que, que sacrilexio. Sí, pero básicamente vale, Venom 2, Let There Be Carnage, a ver a matanza. Eso, a ver, históricamente Venom é, un simbionte que ven do espazo e que se adire a xente que, o mellora o fai como máis seguro de si mesmo, pero dunha forma negativa. É dicir, fai a xente un pouco máis mala, digamos, eso, máis segura, máis forte e tal. Hai uns momentos que este simbionte cubre a pel do hóspede para eso ser o Venom o que coñecemos. É un tipo así moi forte, coa máscara e con uns dentes terribles, en plan, eso. Nesta peli está o simbionte, está adherido a Eddie Brock, que é un colega do Peter Parker de Spider-Man. Esta peli é produción de Sony non ten os dereitos de Spider-Man, entón non poden nin mencionalo. O sea que si ten os dereitos de todo o resto de personaxes, claro, ¿no? Que rodean a Spider-Man. Exactamente, por eso sacaron sacaron o de Misterio, van sacar o Michael Morbius, dos malos de Spider-Man, e van chamarse a cada unha das pelis como Esto que é como unha especie de exploración un pouco do Joker, non? Non, o Joker é algo máis serio, é algo máis guai. Isto é unha peli de superhéroes, de comedia de merda, de recomendación. Non, claro, porque históricamente o simbionte inflúe nas mentes da xente, pero non vemos como falan moito co seu hóspede e tal, pero é que nesta peli é directamente unha buddy movie. É unha están a falar todo o tempo en plan, a ver, lévame a comer cerebros e tal, non, que xa che dixe que non podes, que eso... Unha especie de brain damage, pero levado dos superheróis, ¿no? Claro, en plan, que son as reglas e tal, pero come galiñas, que as galiñas tamén teñen cerebro, pero non estou de acordo, sei do que falo, as galiñas non teñen cerebro. Vale, eu creo que non vou ver ese filme. No, é que unha lástima, porque eu cando a primeira digo, Tom Hardy como actor mola bastante. Tom Hardy mola moitísimo. Tom Hardy fixera este personaxe, ¿no? A mí sóame. A primeira? Sí, porque esta é a segunda. Claro, esta é a segunda parte de Venom. Lembros de busos de Spider-Man cando era pequeno, dos 90, e aí foi cando coñecín a personaxe de Venom, non? Era, unha personaxe, a historia do simbionte que ven do espacio, todo iso, e convertía nun ser realmente moi perigoso e moi como molaba, e como molaba, pero é que o pervirtieron moitísimo. Cando ven o trailer da primeira, facían así coñas, non? Tom Hardy, non, é que teño un parásito, non? Despois de... Pois a primeira está bastante ben comparado con este. A primeira está bastante contido o tema do simbionte, pero é que
convirtieron un matrimonio bello, digamos, en plan, está que discutindo todo o tempo, como, por favor, que o Venom non é así, o Venom é algo que te influe na mente, algo escuro e algo misterioso e tal, non estaba suave. Claro, aquí o tema de Matanza, que era... Matanza, a ver, outro personaxe que nos come, o sea, que no tal, era un asasino en serie. O de Verá Matanza, o sea, de Derby Garnage, non sei que, o sea, é un tipo que se chama así, non? Sí. Claro, que como outra especie de personaxe como a Venom, pero que esta vez entra nun asasino en serie ou algo así. Claro, todavía peor que... vemos, claro, o simbionte este que ten de natureza malo, está nun tipo en Eddie Brock que non é malo, que é un macarra, pero que non é puramente malo, pero hai unha especie de escisión deste simbionte que vai a parar a Woody Harrelson. Woody Harrelson sempre ben, incluso aquí tamén está ben, porque Woody Harrelson mola moito sempre. É un psicópata asesino en serie, pero moi tolo. Chegalle a él unha parte do simbionte e recolle, sí. Entón, claro, colle aí unhas forzas, uns poderes terribles e tal, bueno, contra quen teñen que loitar. Xa. Xa está. Entón, isto é... a ver, a mí vou poñelo en prevención. Bueno, a mí parecíame por todo... Non, pero estiven a piques de porque, bueno, a ver, non deixa de ser algo moi entretido, algo de consumo rápido, algo bastante guai. O que pasa é que si me comparas co que debería ser, é unha puta merda. Claro, que eu non comprendo esta obriga que parece que hai nos filmes de superheróis e tal, de meter coñas constantemente ou facer os que eran pues, antagonistas directos en unha especie de antiheróis, non? Que e aquí xa se lle poñes a un fulano que ainda é máis malo, non? Pois está como justificado. Sí, bueno, a ver, xa digo, en xeral entretida, podese ver e tal, pero, bueno, eso, se te mola un pouco máis no tema, non te vai molar, e se non te mola nada, tampouco, é dicir, que este foi o filme que máis recadou de diñeiro. Son unha de pasta, leva case 2 meses na carteleira e sigue. Cando a pandemia non había un filme que facía tanto. Cando fun a velo, incluso nesta semana, creo que foi mércores, en plan, entre medias da semana, había xente na sala. Eu recordo moitos filmes deste tipo de ir entre medias da semana, estar eu e o meu colega sós aí vendo filme, pero siga vendo xente. E si, recadou moitísimo. Están vendo... haberá unha terceira, claro. Seguro. Non sei se vos comentara que había unha páxina, ¿no?, que facía críticas de filmes e tal, e lle daban un 65 sobre 100, e saía un comentario na sección de comentarios que decía: vamos a ver, a Titán dalles un 55 e a esta un 65. Onde está a cámara, ¿no? Sí, básicamente. Bueno, pues entón ven un... Habrá matanza. There will be carnage, non sei que. Prevención. Eu recordo a serie de Antena 3 de Spider-Man, cando saía Matanza, era como, wow, máis malo, como mola, Dios, quero saber máis e tal. Non. E agora como, Sí, eu de pequeno gozaba desa serie. Molaba moitísimo aparte recordo a música do inicio que estaba composta por Joe Perry, o guitarra de Aerosmith, que era como unha versión do clásico Spider-Man, pero en guitarreo aí moi tolo. Estaba guapísimo. Que guai. Joder. Hai unha versión xa cambiando así de debuxos da infancia das tartarugas mutantes. Sacaron un videoxogo, ¿no? E tal, e a música da cabeceira fai Mike Patton, de Fin do Humor, bueno, brutal.
así mini recomendación. É deprimente o tema. É deprimente o tema ou máis? No, é un temazo das tartarugas mutantes. Bueno, eu vou falar dun filme do Canadá. Manso, peito, por favor. No Canadá. É un filme do 2014 chamado Extraterrestrial. Xa imaginades de que pode ir tamén, non? De terrestre. Un drama. Un drama social. Bueno, pues isto é un filme, está dirixido por Colin Minihan, que é un dos componentes dos Vicious Brothers, que fan o guión tamén. Teñen outro filme, non sei se vixe, Grave Encounters ou algo así, non coñezo, pero por escoitar o título penso que ten bastante fama e tal. Sí, Grave Encounters. Bueno, isto vai dunha típica pandilla de mozos e mozas que se van a pasar a unha cabana no bosque, non? Que novidade. Serán asediados por forzas extraterrestres e irán morrendo eventualmente. Eu vin esta peli fai anos, sí. Sí, Tuviste esta peli varias veces. Sí, a historia varias veces, pues esta peli en concreto. A ver, coincidimos. Xa os créditos son absolutamente terribles, é como, igual non escollen ben o filme, porque isto xa ten moi mala pinta. Eu cheguei este filme uns vídeos de YouTube que recomendaban como filme curioso, ¿no? Con un xiro de guión no final que te fai replantearte, tal. Bueno, o filme comeza cun plano injustificado dun cu dunha rapaza, non? Que non ven a conto e xa é como entre os créditos e isto xa estou por quitar o filme, cousa que por erro non fixen, aturei ao final para ver cal era esa reviravolta, non? Que non paga en absoluto a pena. A reviravolta é lamentable, a calidade do filme é lamentable, as actuacións son bochornosas. Isto é unha recomendación. E por suposto, isto é unha recomendación, non. É unha bosta que tiñas pensado botarlle un ollo, afastádevos, non paga pena hora e media. Volve o churimalo. Sí, esta temporada estou malote. Si, eu, bueno, non si a vin e non recordo moi ben a peli, pero si que recordo dicir, vaya merda. Sabes, isto de con o típico que non di nada novo e que é algo como, digamos que un pouco o cliché da pelis de terror, adolescentes que van aí, pasan cousas e tal, sen máis, non sei, un truñazo. Sí, unha merda. No, pensaba que cando decías que xa viras que estaba sendo irónico, no, eso nunca pasou na historia do cinema, ¿no? Non, sí, bien. Eu penso que en cada sección de recomendacións de prevención sempre hai unha das historias que é un grupo de xente que vai a... Sí, ou un matrimonio que vai a reavivar o seu amor a unha cabana. Sí, pero eu sí que recordo que cando lín a sinopse que era como, guai, interésame, seguro que é algo que... Pero non. Bueno, pues entón extraterrestrial truñazo. Vale, pues pues vou coa miña última entón, máis o que non vimos en Sitges. Vou falar de Coming Home in the Dark, filme da Nova Zelanda, dirixido por James Ashcroft, que penso que non ten nada máis, o sea, é o filme debute del. Moitos debuts en Sitges neste ano. E nada, bueno, os actores, digo o nome, pero tampouco non... Daniel Giles, Eric Thompson, Miriam McDowell, Matías Luafutu. El mítico. Luafutu. Billy Paratene e Frankie Paratene. Mira, os irmáns. Os irmáns Paratene, clásicos do teatro. Sí, bueno, pues... Isto vai de que unha familia... decide ir a floresta ao interior de Nova Zelanda. Unha cabana, quizá. No, bueno, van así como de turismo, de camping, bueno. Entón esta familia está composta polo marido e pola muller, que son profesores, e polos fillos, creo que dela, o sea, non son fillos del. Vou casar en segundas nupcias, non sei que historias, non? Non, tampouco é que sexa
especialmente relevante. Bueno, pues van polo campo e tal, no interior de Nova Zelandia, que Nova Zelandia vai ser como Australia, ¿no? Que todo te quere matar, toda a natureza e tal, ¿no? O que pasa que é máis pequeno, ¿no? E a movida que, bueno, pues están ali facendo un picnic e tal, ao lado dun lago, e aparecen dous extraños, ¿no? Dous tipos extraños que deciden secuestrar a familia e bueno, e atormentalos bastante, ¿no? Este sería a sinopse, ¿no? Ben, bien. De acordo? Tiene buena pinta. Sí, bueno, estamos diante dun thriller tipo Last House on the Left, tipo Último treno da noite, tipo Hills Have Eyes máis ou menos, sí, tipo Funny Games, vale? Familia atormentada por dous extraños, o mesmo esquema, ¿no? O único que en vez de ser nunha casa, pues en Nova Zelandia, sí, no paisaxe. Entón, a cuestión é que isto mete un pequeno xiro, porque evidentemente estes dous asaltantes son, sí, sociópatas, non? Son xente bastante ruín, non? Mas non foi unha escolla aleatoria da familia, non vou dicer máis porque, bueno, pues está ben que a xente descubra, non? Pois agora quero saber máis. Onde meto isto? Vou meter nunha recomendación, aínda que ten os seus problemas, o filme, porque sí que todo moito interesante, moito, estás en tensión todo o tempo, estás aí a torcer porque sobreviva a familia esta, intentan escapar varias veces, ou se volven a atrapar, bueno, todo este tipo de historias, ¿no? O que pasa é que desvelan o misterio demasiado cedo, ¿vale? O sea, tú xa sabes cal é a movida porque hai un momento en que, bueno, pues falan directamente da historia, ¿no? E ainda queda bastante filme por diante, e eu creo que eso non é bon, vamos, que era mellor que alongasen o misterio ou algo máis, porque non consigue aguantar toda a tensión, todo o dramatismo até o final. Entón, bueno, pues eso sería un punto negativo, pero a verdade é que o filme está ben, deixase ver, bueno, bastante correcto, e nada, eso. Coming Home in the Dark, pues recomendación. Qué guai. Entón, bueno, pues chegamos xa ao final deste capítulo 5 da terceira temporada de Mal de Ollo. Falta saber de que vamos falar na próxima semana. Miguel? Pois eu quero traer un filme no que, como recentemente tamén falamos de Jamie Lee Curtis, tamén quero que o volva a vir para un pouco máis adiante ver como segue a ser unha Scream Queen. Entón quero falar de Virus, peli de 1999, dirixida por John Bruno. Tamén está William Baldwin, un hermano. Vale, gracias Baldwin, últimamente. Sí, bueno, tamén está Donald Sutherland, que sempre mola. E Joanna Pacula, clásica. Bueno, é unha pelina que eles son uns mariñeiros que van nun barco. Non me expliques a historia, non me vi. Bueno, eso, que van nun barco e descubren outro barco e pasan cousas. Vale. Virus, de 99. Noutro barco hai un virus. Pero non é o virus que pensas. No. Es el virus de la maldad en los corazones. Van con mascarilla e tal. Correcto, bueno, pues... Pois a ver que vos parece. Pues nada, pues entón para o capítulo 6 da terceira temporada, Virus. Só fica lembrar que estamos en Twitter, en Facebook, en Instagram, en maldeollo.agora.gal, que nos podes escoitar tanto na nosa páxina como en iVoox, como en podgalego.agora.gal, e máis nada. Un abrazo a todos e todas. Pues nada, vémonos aí no seguinte con Virus. Veña, ata a próxima.
Vostedes acaban de escoitar Mal de Ollo Podcast.